impacto que estes anos de crise deixaron nas administracións públicas galegas e o efecto que as políticas de austeridade e os recortes implementados tanto no seu personal como a prestación de servizos deixaron o seguinte resultado a día de hoxe. Eventualidade dun 30-40% nos cadros de persoal das distintas administracións, caída de máis dun 6% de emprego público, amortización de prazas, consecuencia do anterior, incremento do desemprego, incremento da idade media dos cadros de persoal efectivos. A día de hoxe, a media atópase entre os 50 e 55 anos. Diminución da calidade dos servizos públicos, desaparición de moitos deles, privatización dos servizos públicos, aumento da corrupción derivada da concentración de empresas privadas para xestionar actividades propias dos poderes públicos. Cuestións todas estas, coñecidas por todos e todas nós, pero que temos que ter sempre presentes a hora de abordarnos o noso traballo sindical por parte de todas as nosas estructuras. Non podemos deixar de ser atrevidos e atrevidas, de ser valentes na formulación das nosas alternativas, para ter máis presencia nos centros de traballo, para encabezar a movilización social, a de combater, a de estrangular, a de matar a reforma laboral, empresa a empresa e sector a sector, centrando a nosa capacidade reivindicativa na recuperación dos dereitos laborais e sociais roubados nesta crise e pola derogación das reformas laborais e pola recuperación dos salarios. Pero tamén temos a necesidade de non desfalecer por aumentar a nosa capacidade de resposta ante a lacra social que representa a lógica do pacto social e, como vimos na administración recentemente, UGT e Comisións firmaron e deronlle un cheque en branco ao Partido Popular coa asignatura do Plan de Estabilización que aínda por riba é copia literal traducida ao galego do que asinaron en Madrid, polo tanto, non aumento de plantillas e consolidación de toda a lógica de recortes que en materia salarial e de condicións de traballo teñen os empregados e empregadas públicas. Agradecemos coa maior agarimo esta lembranza e homenaxe a Alexandre. De seguro que tamén hoxe el concordaría a mirar este salón e ver por onde for o que se percibe é o fruto da súa semente. A pervivencia de ideas, dereitos e obxectivos que xa, endese a máis, voltarán a ser acalados. Circunstancias que si dá ansia de escapatoria. Cando a negociación colectiva falla, cando o diálogo falla, que últimamente é casi sempre, temos medios, temos forza, temos capacidade de defender os nosos dereitos, defender as nosas reivindicacións pola vía da loita sindical. E eu creo que en eso temos que poñer por diante de todos. Principalmente temos capacidade, incluso económica, temos un sindicato que podemos decir somos independentes, non dependemos de ninguén. Darvos as gracias a todos e a todas, gracias pola vosa presenza. Simplemente, ademais de que ese apoio que recibimos na forma de voto hoxe, espero que sea tamén un apoio permanente no noso mandato durante os próximos 4 anos e que, desde logo, os obxectivos que nos temos marcado poidan salir a coa ciga na rúa, a loita continúa. Coa ciga na rúa, a loita continúa. Coa ciga